Vale, eu son José Manuel García, que son o director de medios. Dentro desa dirección entra a área social. A miña izquierda está Jesús Blanco, que é o director de seguridade, e a miña dereita temos a Santiago Liste, que é o responsable de todos os asuntos jurídicos do club. Vale? Antes de empezar, quería vos agradecer a todos que estedes aquí hoxe, que mostrases ese interés por vir aquí a escoitar o que imos a contar nos próximos minutos. Estamos aquí sentados porque, bueno, desde fai unhas semanas, pois temos unha situación social que internamente nos preocupa e nos ocupa, vale? Que son cousas que non estamos alleos a elas e que son cousas que queremos dunha forma responsable tomar as riendas desto e pois buscar unha potencial solución ou un potencial diálogo de cara a mellorar a situación social que temos, que, como digo, nos ocupa e nos preocupa. Consideramos que a afición, pois, dentro do proxecto que temos, é un pilar fundamental, non o único, pero sí fundamental, porque temos un proxecto moi ilusionante, o cal pois se conforma de diferentes pilares, que é o social, todo relativo á afición. Temos tamén o proxecto de infraestructuras, é un pilar fundamental, estamos mellorando as infraestructuras, non só aquí en Abegondo, que o podedes ver casi a diario que envides aquí de forma habitual, senón tamén todas as melloras que está habendo no estadio. Temos a parte financiera, que non deixa de ser importante, porque a sostenibilidade económica é o que vai marcar que isto sea un proxecto a largo plazo, é o que o vai a permitir. Temos tamén a parte corporativa, na cal avanzamos moito en canto á profesionalización do club, en cuanto ao crecemento do club, o que nos permite ter unha estrutura máis sólida e convertirnos no que somos a día de hoxe, que é un sitio onde a xente quere vir a traballar aquí. E por último temos a parte deportiva, que é a máis visible, pero tamén pois está traballando dunha forma, eu creo, moi exitosa, marcarán os resultados deportivos, evidentemente, pero estáse facendo un traballo moi bo. Estes pilares todos só poden funcionar se son un engranaje que encaixan e que fan que gire. Sin un pilar, o engranaje pode chegar a girar igual, seguramente, pero vai a ser máis complicado. Entón, a única forma que creemos que este proxecto siga crecendo e se siga desenvolvendo como queremos é que todos os pilares encaixen como un engranaje. Isto é, pois, un proxecto moi ilusionante, porque creo que casi calquera dos equipos de España pagarían por estar onde estamos nós, por estar no proxecto no que estamos nós, co impulso que estamos tendo e co bo facer que estamos tendo. Dentro hai moita xente traballando casi día e noite, que non deixan de ser tamén deportivistas, vale? Iso é unha cousa que temos dentro, que estamos rodeados de deportivistas, que queremos un ben común, que é que o Depor siga crecendo e o Depor siga mellorando no ritmo que o estamos facendo. Todos sabemos onde estaba o Depor hai 4 anos, todos sabemos onde está o Depor hoxe, e xa non digo ser capaces de manter o mesmo ritmo, pero ainda que o baixemos á mitad, pois o Depor de dentro de 4 anos seguramente vai a ser moito mellor e moito máis ilusionante incluso do que xa é a día de hoxe, que é bastante. Adicionalmente, pois temos que traballar, eu creo, todos en conxunto, porque aparte destes deportivistas que temos dentro, evidentemente hai moitos, incluso moitos máis, fora. E a única forma de que avancemos é en conxunto e cuns obxectivos comuns, que é que o Depor lle vaya o mellor posible en todas as áreas que vos acabo de comentar. Adicionalmente, tamén levando un pouco á parte sentimental, porque ao final o fútbol vai moito de sentimento, e creo que é casi o que nos une aquí a todos, o sentimento ese polo fútbol, que a veces é máis irracional que racional. Hai unha parte que a min xa o levo tamén a título personal que entristece, que é que temos a sorte de, entre outros moitos exemplos, ter un chaval de Vilalba, ter un chaval de Teo, ter un chaval de Cerceda, debutando en primeira división, e que non nos están a disfrutar pois como seguramente merecerían e como seguramente deberían, porque son xente de verdad que se deixarían casi a vida por este escudo. Entonces, eu creo que é algo que entre todos non nos podemos permitir. É unha responsabilidade común que temos que garantizar que pase e que temos que traballar para que pase. Dito isto, sí que me gustaría volvernos un pouco ao pasado durante 2 minutos, ao momento no que se lanzaron as medidas de maratón inferior, para que entendamos todos o feito pola que se lanzaron, vale? Pois, bueno, o club está obligado, vou non decir dunha forma moi simplificada para que sea máis fácil de entender, o club está obligado
a garantizar un cumprimento principalmente de dúas cousas. Un cumprimento normativo, estamos obligados a facer todo o posible para garantizar que se cumpla a normativa, que se cumpla a lei, e pelear pois, contra a violencia, contra o racismo, contra a xenofobia, contra o vandalismo. Eso é unha obligación legal. Eso non o podemos discutir porque é unha obligación legal. E despois temos outra obligación que é a de protexer. Protexer eu dividiría en dous puntos. Temos que protexer a institución, non podemos permitir que, como nos pasou nas últimas 2 temporadas, sigamos acarreando un nivel de sancións económicas que consideramos insostenible, non nos podemos cruzar de brazos como se non pasase nada, eso non é unha opción, temos o deber responsable de protexer o club, e por outro lado temos tamén un deber de proteger a nosa afición. Proteger a nosa afición de potenciales sancións como poden ser cierres de unha grada, de un sector ou incluso de todo o estadio. Como club temos o deber de protexer estes dous puntos e vamos traballar para facer o posible para protexelos non só agora, en calquera momento. E este era o único objetivo das medidas que tomamos desde o club, das medidas que aplican, en este caso, a maratón inferior. Está claro, e aquí sí que facemos autocrítica, que, pois, seguramente non se comentaron todo o ben que nos gustaría, ou polo menos que deberíamos de habelas comentado de outra forma, porque a vista está que non se entenderon. Creo que non se entendiu que o objetivo principal do club era única e exclusivamente este, e sigue sendo, vale? Eso sí que me gustaría recalcalo, que o objetivo sigue sendo e vai seguir sendo proteger tanto aos aficionados como a propia institución, como facer todo o posible para garantizar que hai un cumplimiento normativo. Este era o objetivo das medidas, repito e recalco que facemos autocrítica, porque a autocrítica nos vai axudar a mellorar, nos vai axudar a entender mellor que se espera de nós a afición, que se espera de nós un pouco todo o deportivismo. Isto é algo que asumimos e que estamos traballando en mellorar porque, como vos digo, isto é un proxecto a largo plazo, é un proxecto moi ilusionante e que temos unha dinámica de mellora continua, de tratar de entender e aprender. E así estamos traballando. Dito isto, o que vos queríamos anunciar hoxe e o que queríamos anunciar de forma oficial e pública é que vamos a conformar unha mesa de diálogo. Vamos a conformar unha mesa de diálogo na que participarán representantes de Maratón e representantes das peñas e tamén participarán interlocutores do club. Con un objetivo moi sencillo e moi claro, ser capaces de sentarse nunha mesa a dialogar e levantarnos dali cando todos nos sintamos máis cómodos. Sempre, e repito, e insisto, cumplindo os obxectivos que vos mencionei antes, que é garantizando o cumprimento normativo e garantizando que protegemos tanto a institución como os nosos aficionados. Isto era un pouco que vos queríamos contar hoxe. Se tedes calquera pregunta, calquera duda, estamos á vosa total disposición. ¿Qué tal? Buenos días, Leticia Chas, Cadena COPE. Yo quería, porque es cierto que además, claro, 8 años después el Depor regresa a Primera División, seguro también las normativas han cambiado. No sé si también se ha tomado de ejemplo, bueno, primero una cuestión, porque no me ha quedado claro. ¿Es exigencia de la Liga las medidas o también es un deseo del club? Porque con esto también ha habido un poquito de confusión. A ver, hai unha exigencia normativa, evidentemente, porque senón non habería multas. Se nos multan e nos sancionan é porque non estamos cumplindo unha normativa. Entonces, hai unha exigencia normativa e desde o club o deseo é, como dixen, cumplir a normativa e proteger tanto a institución como a afición na parte que corresponde. Y a partir de ahí sí que es cierto que hay otros clubes de España que toman medidas o establecen unas condiciones especiales para algunas de las gradas, pero yo por lo que he podido ver son clubes que tienen una grada de animación de forma oficial y específica. No sé si hay otros ejemplos en los que se mire el Depor de otras instituciones, otros equipos, que impongan esas condiciones sin que hayan formado esa grada de animación. A ver, nosa intención é, por así o fixemos, de cara a flexibilizar o máximo posible. Unha grada de animación sería incluso máis restrictiva a nivel de obligacións, non queríamos ir a eso. Evidentemente, cada club actúa da forma que considera mellor. Nós tomamos exemplos, como é lógico, pero como decía antes, creo que a maioría dos clubes cambiaríanse por nós, casi sin dudalo, e vamos a seguir traballando na nosa línea de intentar facer as cousas ben e de intentar adaptarnos á normativa, entendendo tamén as necesidades e pois, as peticións que nos traslada a nosa afición.
Hola, que tal? Moi boas, Adrián Candal da Cadena SER. A min gustaríame, hai un punto que xenera tamén bastante, bueno, crispación ou enfado, non sei se explicou correctamente, unha desas cláusulas, a 9, donde fala de que o Deportivo podería revisar cada temporada as condicións, modificar, suprimir criterios de contratación, acceso, permanencia e renovación nesa grada. Continúo tamén o cumplimento dos requisitos para obtención do abono en maratón inferior corresponde ao Depor valorar discrecionalmente a concurrencia de circunstancias organizativas, operativas e comerciales. É dicir, a sensación de que se pode dispoñer dese asento de forma discrecional polo Deportivo. Non sei cal é a explicación a este punto que, insisto, non se explicou moito e tamén está xenerando bastante controversia. Gracias. Agradezo a pregunta porque é unha dúbida que seguramente teña moita xente. É un punto que vamos a trasladar na mesa del diálogo, que vamos a tocar na mesa de diálogo, o que si vos pido comprensión de cara a que a mesa de diálogo vamos a tratar con confidencialidade, os temas que ali tratemos e debatamos sobre eles correspondenlle única e exclusivamente á mesa de diálogo. O objetivo non é discutir as cláusulas aquí hoxe, espero que o entendades, porque queremos ir con toda a boa fe posible, dunha forma constructiva, é algo que, se así o pide, levarémolo á mesa, evidentemente, pero tratarémolo aquí e debatiremos ali sobre eso e non aquí. Mario Durán, Radio Voz, os marcáis un plazo para que isto pues, llegue a bon puerto? Vamos ao próximo paso, para que tamén entendades os próximos pasos. Acabaremos esta sesión e contactaremos cos interlocutores de cara a intentar cerrar pois, unha fecha. Ofreceremos varias opcións, porque ao final pois, compaginar as agendas de todos a veces é complicado, pero intentaremos cerralo o antes posible a sesión de diálogo e de traballo. Carlos Miranda, da Opinión. Falando do que decía Adrián desa cláusula 9, máis a lo discutila, cal é a filosofía que vos move para poñela? Explicala, simplemente, non discutila. Sí, a ver, hai unha voluntad, como vos digo, de proteger o club, de proteger a afición e do cumprimento normativo. Eu queremos ir a esa mesa de diálogo a mostrar as nosas cartas aí, a falar sobre o tema aí. Sinto moito, reitero que de verdad que o objetivo daqui é levar transparencia, pero tamén un pouco por respeto á mesa de diálogo e porque queremos que esa mesa de diálogo funcione, son temas que vamos a levar ali. Sí, hai únicamente tamén confirmar que son cláusulas típicas na xestión de recintos. O que tamén intentamos e queremos manifestar é que este tipo de medidas, cláusulas, non se van a aplicar de mala fe nin de maneira unilateral polo clube se non existe unha motivación detrás. Eso tamén é unha cuestión que vais a explicar na mesa, como decía José, pero creo que é importante matizalo e explicalo. ¿Qué tal? Sergio González para Radio Marca. Preguntado sobre todo por, en primer lugar, ese comunicado del día de ayer de la Federación de Peñas, donde exponen al final 12 puntos donde mencionan ese malestar, en este caso con el club. No sé si lo habréis podido leer y sobre ello, ¿qué nos podéis decir? Sí, a ver, nos ao final levamos semanas tratando de escoitar, tratando de ler e tratando de entender a situación o mellor posible. Evidentemente vímolo, lémolo e tratamos de entendelo. É o que digo sempre, o fútbol vai tamén de sentimentos, de sensacións. Sabemos que hai deportivistas que poden estar enfadados, habrá deportivistas que poden estar ilusionados e seguramente haxa outros que estén contentos. Cada deportivista ten o seu sentimento, a súa sensación, e sempre cando sea respetuosa, vamos a entender e vamos a tratar de poñerlle os medios necesarios para tela en conta. Neste caso, respetamos calquer tipo de manifestación, sea ese comunicado, levamos tempo lendo correos, falando con xente, incluso vendo como manifestan a xente a súa opinión no estadio, sin reprimila, sin recriminala, nin nada parecido. Polo tanto, entendémola, analizámola e a partir de aí levaremos todo o posible á mesa de diálogo. Quería preguntar, porque por otro comunicado que se sacó hace unas semanas de un encuentro que había habido ya, ¿no? Con representantes también de Riazor Blues, Federación de Peñas, Sulfeises, y ellos decían en el comunicado, no sé cómo transcurrió esa reunión, decían que habían propuesto cesar en cualquier tipo de cántico susceptible de ser fruto de una sanción y que por tanto pedían o que el club tuviese en pausa las medidas especiales o directamente que las quitase, ¿no? Como nos comentabas en el arranque, que las sanciones habían sido fundamentales, no sé si con ese pacto o esa posibilidad ahí sobre la mesa podría bastar. O que houbo con Peñas, con representantes de Maratón Inferior, foi principalmente unha sesión informativa de tratar de explicar sobre todo a parte técnica das medidas, que están
totalmente legitimadas a nivel legal, e iso foi o exercicio que se fixo de explicar. Ahora iremos a unha mesa de diálogo a tratar, como dixen antes, de que todos nos sintamos ao levantarnos dela un pouco máis cómodos. Haberá puntos que se traten, haberá puntos que non, haberá puntos que se poidan facer, haberá outros que non, pero sí que non vou poder concretar ahora mismo se imos facer A, B ou C. Imos intentar entendernos, imos intentar traballar sobre a situación que temos e levantarnos de aí pois o máis cómodos posibles. No sé si nos puedes explicar cuáles son un poco las líneas rojas que tiene el club. Líneas rojas como tal non hai, o que hai é garantizar o cumplimento que vos dixen antes, cumplimento normativo. O club está obligado a cumplilo e quer cumplilo, evidentemente, somos os organizadores dos partidos no estadio e temos que garantizar que as medidas se cumplen. Adicionalmente, temos a sorte de haber ascendido a primeira división, estamos nunha das mellores ligas do mundo con todo o que eso conleva. Bo e malo, en canto a exposición, presión das potenciales autoridades, visibilidade a nivel mundial, temos que garantizar que hai un cumplimento normativo e, por outro lado, temos e queremos garantizar que hai unha protección á institución e unha protección aos aficionados de cara a evitar calquer potencial cierre, ben sea dunha parte ou da totalidade do Estado. Mais que a línea roja son objetivos. Quería che preguntar tamén, nesta mesa, é unha mesa de negociación, é dicir, nunha negociación normalmente hai quen cede, sempre cede un das dúas partes, non? Trátase dunha negociación, e punto número 2 da miña pregunta é se houve mensaxe dende o vestiario, dende o corpo técnico para que se avanzase en esta liña, porque, non sei, nos decías que non están disfrutando moitos destes xogadores, exemplos, decías deste fito que é chegar a primeira, non? Que importancia activa tamén o que vos din dende o vestuario? Vale, con respecto á primeira pregunta, pois vai a ser unha mesa de diálogo na que dialogaremos e intentaremos buscar o objetivo común que é de todos. Non me gusta tampouco falar de nós, eles, ao final somos deportivistas todos os que vamos a estar nesa mesa con un objetivo común, que o Depor lle vai ao mellor posible, facendo que todos os engranajes que vos mencionei antes encaixen da mellor maneira posible. Con respecto á segunda pregunta, evidentemente todos queremos que a parte deportiva lle vai ao mellor posible, pero é certo que a parte deportiva está poñendo os seus esforzos no que lle corresponde, que é pois xogar os partidos da mellor forma posible, e se pode ser ganalos, pois incluso moito mellor. Eles están poñendo aí esforzos, están facendo todo o posible para que iso pase, e nós estamos ocupando no que nos corresponde a nós. Evidentemente, traballamos todos xuntos, temos un objetivo común, pero cada parcela está se encargando da súa parte. Pero non vos pediron que se avanzase así? Non vos pediron que avanzase no diálogo? Para que entendades tamén un pouco como nos organizamos dentro das estruturas, como digo, cada vez estamos máis profesionalizados, cada área encárgase das súas accións, das súas tareas, e como se eu lle pido a calquer xogador que meta goles, non o fago. Eles a min tampouco me piden, pois, oye, ti fai isto ou ti fai aquilo, como debe de ser. Cada un ao final dedícase ao que mellor se lle dá dentro do que hai, e cada un pois ten a súa parcela e dedícase ás súas tareas dentro do club. Sí, yo disculpa que insista con el tema del principio. ¿Hay otros clubes que no tengan grada de animación que impongan unas condiciones especiales para renovar? Sí, seguramente, pero vamos, o objetivo meu non é agora poñerme a explicar as condicións de outros clubes, porque a mí o que me preocupa, e así debe ser, creo, a todos, é o noso. O noso vai a poñer as medidas necesarias para, por un lado, garantizar que haya unión, que traballemos dunha forma conxunta todos con un objetivo común, e, por outro lado, cumplimento normativo e pois, proteger a institución e proteger aos aficionados. Habrá outros clubes? Sí, cada club fai na súa maneira. Non vamos a ser unha copia de ningún club, porque temos un proxecto propio, seguramente, atrévome a decilo, mellor que outros moitos, e vamos a seguir centrados no noso proyecto. Claro, y luego, volviendo al tema de proteger, ¿no?, que decías en el principio, proteger a la afición de sanciones, proteger al club también de esas mismas sanciones. Claro, una de las críticas que se ha hecho desde estos grupos es que se les criminaliza de alguna manera, ¿no? Y además hablamos de una grada que son 4.000 personas, la zona de los Blues son 800. La verdad es que la sensación, por tus palabras, de bastante gravedad, ¿no? Da la sensación proteger de sanciones, proteger como si realmente fuera una situación muy difícil la que se vive en el estadio de Riazor con respecto a otros campos. No sé si nos puedes dar ese dato de las sanciones. El Depor el más sancionado, se ha dicho. No sé si cómo está a distancia con otros clubes. Si podemos tener alguna información concreta sobre el número de sanciones y si es muy superior a la que pasa en otros campos.
Sí, a ver, con respecto á zona de maratón inferior, é certo que hai unha serie de sancións que ora comentará Santi se queredes entrar no detalle, aínda que o objetivo de hoxe é mirar os próximos pasos, máis que centrarnos no pasado e podernos poñer a recriminar A, B ou C. O objetivo é seguir avanzando e ver como no futuro podemos traballar dunha forma máis constructiva todos. Pero é certo pois que isto é algo ajeno a nós, hai unha serie de institucións, principalmente a Liga, que ven o director de partido e recolle pois potenciales cánticos que haxa ou non potenciales cánticos que hai no estadio. Esa é unha realidade, vale? É unha realidade e non se trata de criminalizar, de feito, asumo parte da autocrítica de que hai xente que se sinta criminalizada, pois como dixen antes, é algo que igual non se entendiu o noso objetivo porque para nada era, nin nunca vai a ser, criminalizar a nosa afición. Creemos que a nosa afición é un pilar fundamental dentro do proxecto en sí global que temos, que é un proxecto a largo plazo, sólido e, como digo antes, creo que envidiable por outros moitos clubes. Un pouco máis o detalle se queremos entrar na parte de peligro, entre comillas, de que haya sanción, sobre todo, de cierre, que é o que nos estabas preguntando. Eu que tampouco quero é que saíamos de aquí sendo alarmistas, senón sendo realistas, vale? Ahí, sobre todo, y desde el punto de vista jurídico, que es el que me toca hablar, estamos justamente en el punto contrario. No queremos criminalizar a nadie, de hecho se quiere, digamos de alguna manera, poner la responsabilidad individual en hechos individuales. Estamos de acuerdo en que la afición del Deportivo, igual que el proyecto que has puesto, Josi, que todos conocemos, es ejemplar, es numerosa y lo ha demostrado en muchísimas ocasiones. Eso no quita que tengamos una espiral de sanciones que nos obliga a actuar. Lo comentabas antes, las instituciones nos están instando a actuar para parar esta espiral. En cuanto al número de sanciones, las cuantías, en la mesa se puede exponer, no creo que sea el objeto hoy, pero te podemos decir que estamos en el top de segunda división. El año pasado hemos estado en el top en el campo, lo cual nos ha generado el ascenso a primera división histórico después de 8 años y que nos merecemos todos disfrutar este momento, pero nos ha puesto en el top de clubes incumplidores, clubes sancionados, y que el nombre del Deportivo esté sonando dentro del campo por cuestiones buenas, pero fuera del campo por este tipo de cuestiones, que son además recursos que podrían dedicarse a otras cuestiones, otras áreas dentro del club y que son más que necesarias. Es decir, entiendo que entonces desde la Liga también os han instado a esto, ¿no? A que llevéis a cabo estas medidas. Evidentemente, a Liga ao final, cando nos sanciona, é para que se cumpla ca normativa. Entonces a Liga, como calquera outra institución, o que nos insta é a cumplir a normativa. O cal é algo de obligado cumplimento, vaya, non é opcional. Sí, sobre todo ahí tenemos como club, cualquier institución, una empresa, cualquier organización, un concepto que se llama culpa en vigilando. Si nosotros no tomamos medidas, el club es sancionado. El club, lógicamente, tiene que cuidar a sus aficionados, pero también tiene que, de alguna manera, proteger a la globalidad de la grada. Lo decía antes José. No queremos ni minimizar ni dramatizar, pero, por ejemplo, tenemos pendiente de resolución un posible cierre parcial de la grada. El Deportivo, por supuesto, va a poner todos sus medios, va a defender la integridad del estadio, de su gente, y que no existan este tipo de cuestiones. Pero es una realidad, ni más ni menos, no hay otra, es una cuestión objetiva. Por tanto, es a lo que vamos. Como impactan tanto estas sancións como estos ingresos generados no estadio, no control económico do club? Ao final, como decía antes, unha parte fundamental para que isto sea un proxecto a largo plazo é a parte financiera. Sin sostenibilidade económica é imposible de manter un proxecto a largo plazo, o cal queremos que siga crecendo como creciu hasta ahora nos últimos 4 anos polo menos. Certo que a explotación do estadio e os acordos comerciales impactan directamente na presuposto que podamos ter para destinar a configurar a plantilla. Entonces, impacta de forma directa. O establecer esa mesa de diálogo, non sei se consideras necesario ou un xesto que volva un pouco a animación ou que se rebaixe un pouco o tema da protesta visual co laranxa. Que pensades disto? Iso é algo que trasladaremos na mesa de diálogo, non vamos a facer peticións aquí a nadie da mesa de diálogo, farcerémolas na propia mesa, e será, pois, como calquer outro tema, a explorar na mesa de diálogo, vale? O que non queremos é facer desde aquí peticións a esa mesa. Esas peticións irán na mesa, sean nesa dirección ou en calquer outra. Sí, unha dúbida que hai tamén moi fácil, ¿no? Por que non se fixo isto antes, ¿no? Levamos todo o verano con unha situación, bueno, pues convulsa. Por que este paso que me parece o máis razonable do mundo, non sentarse a falar? Por que non se fixo antes? Como decía, bueno, levamos semanas tratando de entender, tratando de falar, aunque sea de forma máis individual, con aficionados de todo tipo. Deportivistas non hai uns, outros, cada un é deportivista a súa forma, e todo o mundo merece ser escoitado e
é tido en conta. Haberá, como decía antes, deportivistas que estén tristes, deportivistas que estén defraudados, deportivistas que estén contentos porque acabamos de chegar á primeira división e outros que incluso sean indiferentes. Tratamos de, durante estas semanas, escoitar todo o posible, entender todo o posible e vir aquí cando nos consideramos que estábamos preparados para facelo da mellor forma posible, dunha forma responsable e pois garantizando o cumprimento dos objetivos que vos mencionei antes. Por iso agora e non antes nin despois. Como también está en la mesa, no sé si desde la perspectiva de seguridad también nos quiere hacer alguna aportación o algo que tenga que ver con todo este conflicto que supone. Se habla también de un control, o no sé si a través de cámaras, si algo va a afectar al estadio, cómo se va a llevar a cabo desde la perspectiva de seguridad. Sí, subirse un poquito y acercarse el micrófono, sí. Vale, con respecto a ese tema, los medios que hay de seguridad son los implantados por la Liga, no hay nada implantado por parte del club. Te repito que los medios de videovigilancia son los implantados y por normativa de la Liga. No hay nada implantado por parte del club, salvo las medidas propias de una instalación como cualquier empresa privada, pero no deportivas. Otro foco quizá de las quejas también es que se centre en toda la grada de maratón inferior. No sé por qué esto se ha llevado a cabo de esta manera. Es una de las preguntas que tengo. Luego, como mencionaba antes, un pouco o feito diferencial de maratón inferior era que, pois, bueno, nas diferentes sancións, si que, e isto non nos señala o club, pois se fai referencia a esa zona e por eso tratamos, ou esas medidas se implementaron aí e non en todo o estadio. También entre los deportivistas otro foco de quejas también es la aparición de numerosas nuevas zonas VIP dentro del estadio. No sé un poco qué se busca también con esto en el estadio de Riazor y también, pues bueno, qué se piensa desde el club de lo que opina precisamente la gente que no está tan a favor de esas zonas VIP en los estadios. Al final, desde o club, o que buscamos, como decía antes, dentro de todo é que melloremos en conxunto, de que avancemos en conxunto. Hai un plan de mellora integral do estadio que inclúe zonas VIP, sí, inclúe zonas VIP, pero tamén inclúe outras zonas do estadio co objetivo de que a medio plazo todo o estadio sea mellor do que era antes. Evidentemente, o club vai a buscar, dentro de todos os pilares que mencionaba antes, ser mellor en cada un deles, en todos, incluído no financiero, na explotación comercial, na explotación de espacios, porque é hacia onde temos que ir se queremos seguir crecendo no ritmo ao que vamos. Isto non significa que vayamos a sacar a nadie de ningún lado para traer zonas VIP, que prefiramos un tipo de aficionados ou outros. Como decía antes, deportivistas hai miles, moitísimos, e cada un é a súa maneira, e o que temos que buscar é que todos teñan o seu espacio dentro do Depor, en este caso en Riazor. También está pendiente el tema del convenio con las peñas. En ese comunicado que salía ayer lo hablaban, la propia federación, que tendía la mano al club para avanzar. No sé por dónde van a ir los pasos, si se va a tratar también esta misma mesa, si va a ser otra comisión, ¿cómo va a avanzar esto? Para nós son temas independientes, bueno, para nós é algo objetivo, son temas independientes. Nesta mesa de diálogo vamos a tratar o que nos trae aquí hoxe, que son as condicións de maratón inferior. O outro é un tema separado que se tratará por separado no seu debido momento.